Tras o éxito das xornadas desenvolvidas en cursos pasados sobre a prevención de condutas adictivas ou as novas tecnoloxías, o IES da Pobra volve a apostar por unha nova acción formativa, dirixida esta vez aos pais e aos estudantes de todos os cursos. Pensamos que, ademais, este tipo de iniciativas, escola de pais, que é fundamental para que, achegar tamén aos pais ao centro como parte da comunidade educativa, un pouco tamén para estreitar os lazos que temos as distintas partes que facemos a educación. E despois, realmente, estamos a vivir uns momentos moi complicados a nivel emocional e psíquico por parte dun contingente do alumnado que vemos que creceu bastante despois da pandemia e o que temos que dar resposta tanto desde o centro como desde as institucións. O curso desenvolverase este sábado entre as 10 e as 2 na sala de usos múltiples da instalación educativa. Estará impartido por Carlos Santiago, experto en intelixencia emocional, que abordará, entre outros aspectos, a mellora dos estados emocionais ou a redución da ansiedade. Que será todo relacionado ca intelixencia emocional. Entonces, mellorar os estados emocionais a nivel intrapersoal, axudar a mellorar as relacións interpersoais, forzar as relacións empáticas, resolver conflitos, na resolución de conflitos, expresar os sentimentos e ter unha autoestima alta e reducir a ansiedade e axuda a superar os estados depresivos. Os familiares interesados poden inscribirse a través da aplicación Avalar Móvil.